A nosa idea é, bueno, dar a presentar o proxecto que levamos dende fai case 20 anos, dende 2006, que arrancou en Monforte de Lemos, non? A zona de estudio é unha zona estratégica, porque confluyen varios elementos que a nivel arqueolóxico son moi potentes e que garantizan unha boa calidade da información que ali se contén. A parte oriental de Galicia, as Serras Orientais, é a única zona galega onde temos as formacións calizas, onde atopamos covas que facilitan a preservación do rexistro arqueolóxico, nomeadamente o que é a fauna, a materia orgánica, que permite, sobre todo, facer as reconstruccións paleoambientais, entender, como veremos varios casos, como era a fauna, como era o clima, durante todo o período Pleistoceno. Tamén é importante polas bacias cenozoicas, as bacias terciarias de Monforte de Lemos, Sarria e demais, onde se contén sedimentos do Pleistoceno medio asociados a ocupacións culturalmente achelenses, bifaces, fendedores e demais, que son equiparables, por exemplo, aquelas que se están a traballar no Maiso Miño por parte de Eduardo Méndez na zona de desembocadero do río Miño. E logo tamén é unha zona que, como veremos, ten unha escasa intensidade investigadora, sobre todo con respecto a outras zonas, como pode ser a Serra do Barbanzo e demais, que tradicionalmente acapara a atención de todos os investigadores de arqueoloxía dos diferentes períodos e que se coñecen moi ben. Esta zona era bastante pouco traballada, como veremos. O dito, aquí a nivel paleoambiental é moi importante porque as escasas evidencias de glaciarismo que atopamos en Galicia atopanse nesta zona, na Serra do Courel, e incluso glaciares a pouca altitude, como pode ser o Queixadoiro, moi preto do pobo de Tracastela. As covas permiten tamén conservar a fauna e a microfauna, que aporta moitísima información para a reconstrucción paleoambiental, paleotemperaturas, etc. Como comentaba, todo comezou en 2006 polos achados dun aficionado en Monforte de Lemos que iba con unhas caixas de ferramentas líticas literalmente por toda España, chegou a Tapuerca. Bueno, dun xeito autodidacta, tiña as súas clasificacións, seguindo un pouco os criterios tipolóxicos, e daba a coñecer ocupacións antigas do Paleolítico Antigo achelenses na zona de Monforte de Lemos, onde a única referencia que tiñamos ata o momento era un bifaz atopado nos finais dos anos 50 por unha nena dunha escola en Sober, e que era un baleiro no que é o mapa das ocupacións paleolíticas en Galicia. A raíz dese baleiro, como dicía, non é só paleolítico, senón outros períodos da historia, prehistoria recente, este é un mapa sesgado, pero non atopei outro mellor, pero é unha zona un pouco traballada, tamén da época alto medieval e tardo romana, tamén unha zona bastante descoñecida. E, a raíz desas descubertas, arrancamos os proxectos, co amparo de Ramón Fábregas, como IP do proxecto do Ministerio en 2007, e, dende fai uns anos, temos tamén a sorte de contar co apoio da Xunta de Galicia, mediante convenios de colaboración, tamén asinados con este centro, e logo tamén puntualmente colaboracións ou proxectos independentes coa Fundación Palar ou proxectos de redes de investigación, por exemplo, con temas de litotecas, materias primas, en colaboración con Xavier Terradas do Instituto do CSIC en Barcelona. Dende ese momento temos feito varias prospeccións arqueolóxicas, sobre todo na Serra do Courel, nas bacias de Monforte de Lemos e en Quiroga tamén. Son dases para atopar xacementos, sobre todo destacando as Lamas e Valverde, e excavacións nas covas que arrancan dende Cova de Sato no Courel, logo Valdavara, Valdavara 1, Valdavara 2 e Valdavara 3, aquí codirixidas por Manolo Vaquero e Susana Alonso do IPES de Tarragona, e agora, principalmente, os últimos anos, estamos sobre todo desenvolvendo o traballo intensivo na Cova de Eirós, e revisitamos o ano pasado a Cova da Valiña. Deste xeito, enchemos o baleiro que hai nesta zona e axúdanos a comprender a evolución do poboamento e da paisaxe. Monforte de Lemos
atopamos máis de 100 dispersións líticas que, aparte da caracterización tecnolóxica dos seus conxuntos, tamén logo sirven para estudar os patróns de asentamento das comunidades do Paleolítico e incluso os traballos feitos por Michael Díaz na súa tese, pois cun aparato estadístico potente e demais, inferir patróns modelos predictivos que poden servir para o estudo de outras zonas en Galicia. A excavación no lugar das lamas permitiu atopar, en contexto estratigráfico, un xacemento achelense relacionado con unhas terrazas antigas do río Cabe e datadas con máis de 120.000 anos, e decimos que equiparables a esas que podemos atopar no interior da Península Ibérica ou nos xacementos do Baixo Miño. En Valverde, a media ladeira nun monte xusto na entrada de Monforte de Lemos, atopamos un xacemento solutrense. Solutrense, un período que non tiñamos referencia en Galicia, do que non se tiña ninguna constatación, que se correspondía coincide cos momentos máis fríos da última glaciación, e pola tipoloxía, ou contexto removido, atopamos puntas solutrenses que nos remiten directamente ao mundo cantábrico. As covas de Valdavara en Becerreá, como dicía, codirixidas por Manuel Vaquero e Susana Alonso, aínda que pequenas, aportan moitísima información sobre o período magdaleniense, onde atopamos siles local, industria ósea, que tamén hai moi poucos elementos en Galicia, e sobre todo elementos decorados ou elementos de adorno, como estas punchas de dentalis ou azagallas decoradas con motivos que son bastante singulares e que tamén nos remiten a unha esfera cantábrica, como veremos posteriormente. En Valdavara 2 tamén temos identificados períodos que ata a data non se tiñan registrados en Galicia. O gravetense, tamén coincidindo cun período bastante riguroso a nivel climático, e períodos do mesolítico ou macrolítico. É dicir, son pequenas coleccións, pequenos niveis que van enchendo pouco a pouco a diacronía de ocupacións. Logo, Valdavara 3, que foi tamén cun convenio da Xunta a excavación de urxencia nunha canteira onde apareceu a maior colección faunística que temos agora no noroeste, moi singular no Cantábrico, son un sitio no País Vasco e Cantabria teñen tanto número que unha pequena cova utilizada por humanos, pero onde atopamos restos de hienas, de panteras espeleos, rinocerontes, un nivel faunístico moi interesante para comprender a fauna que habitou o noroeste fai máis de 100.000 anos. E finalmente Covairós, onde temos unha longa secuencia de ocupación que arrinca dende cando menos vai 50.000 anos e que aporta moito o estudo non só do noroeste, senón tamén a entender a evolución do poboamento na Península Ibérica. En Covairós atopamos os últimos neandertais, en torno a 42.000 anos, nun momento no que, por exemplo, no Val do Nalón, na Asturias Central, no xacemento das viñas xa habitaban os Homo sapiens, é dicir, temos o momento de entrada dos Homo sapiens na Península Ibérica e a extinción dos grupos de neandertais. Covairós permite entender como esa entrada dos Homo sapiens non é rápida e directa, senón que hai unha especie de decalás de uns 100 poucos milenios no Cantábrico, e mentres pois en Oviedo vivían Homo sapiens, entre a Castela vivían neandertais, tudo así bruto, pero bueno, axuda a comprender logo todo o momento posterior da Península Ibérica. Logo, a singularidade de Covairós radica que é un único xacemento con ata a data, esperamos atopar máis, con arte rupestre paleolítica, dos momentos finais do Paleolítico, nun período tamén pouco coñecido tradicionalmente a nivel peninsular, agora se está a dar moito traballo, e as comparacións co Val do Coa remiten culturalmente esas comunidades do interior galego a nivel simbólico e cultural coas comunidades do interior da meseta, e nomeadamente coas comunidades que habitaban o Val do Coa a finais do período paleolítico. E logo, aínda que o noso obxectivo paleolítico, sempre que excavas atopas restos máis recentes e ofrecen restos importantes a hora de entender o poboamento tardo-romano. Atopamos un pequeno acobillo de moedas do século IV na Cova das Cabras, e logo tamén períodos medievais, altomedievais, relacionados co que se coñece como o poboamento tradicional galego, rural galego, o establecemento das primeiras comunidades campesiñas nas serras orientais, e
traballos que están, por exemplo, fixo Alba Vidal no seu TFG, pois tamén a nivel de presente a valoración patrimonial do xacemento por parte da xente do pobo a través do estudio das grafitis das covas. Entón, para acabar un pouco o proxecto, aínda que está focalizado no paleolítico, permite reconstruir a evolución dos poboamentos das serras orientais principalmente, pero o noroeste por extensión, ao longo de todo o Pleistoceno. E nas serras temos unha ocupación diacrónica continuada que só atopamos un valeiro, un hiatus poboacional, nos momentos máis rigurosos climáticamente de finais do Gravetiense ata comezos do Solutrense, ou finais do Solutrense, que está representado por Valverde, que está na depresión de Monfortelemos, nunha zona refugio climático. Entón, isto logo vemos como a medida que eses glaciares se van retirando, as condicións climáticas melloran, o poboamento recupera eses territorios de montañas, as ocupacións de carácter estacional ou máis ou menos estables, sobre todo nos períodos da prehistoria recente, e como os xacementos en cova son importantes porque van registrando e protexendo dos procesos erosivos os diferentes períodos de ocupación ao longo de toda a prehistoria, tanto paleolítico, mesolítico, como as diferentes etapas da prehistoria recente e historia actual. Entón, como esta zona é unha zona chave para entender as evolucións do poboamento dun territorio, as súas relacións con cambios climáticos, as súas relacións con condicionantes tamén ambientais, de materias primas para traballar, de fauna para as estrategias de caza, etc. Iso un pouco a liña, a idea do Seminar Day de hoxe, que vai, digamos que cada comunicación vai profundizar en cada un destes aspectos. Vale, sen máis graciñas, deixemos coa seguinte comunicación.